Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper. ¿Qué tenemos para hoy? Pues hoy vamos a arrancar hablando de vinos, de los vinos que han conseguido subir al podio en la Cata Oficial de Vinos de Galicia, que se celebró hace unos días, la 37ª edición, y bueno, pues en ella pues comenzaremos hablando con Javier Cariz, que es el técnico de bodega, el encargado de la bodega de Eduardo Peña, que ganó el Lacio de Ouro al mejor blanco de Galicia, y luego en un reportaje iremos hablando de los otros vinos, de los principales, los ganadores de las principales categorías. Después nos vendremos hasta aquí, hasta Parada do Sil, porque el pasado sábado fue la Festa da Pisa en Purdeus, una pequeña aldea de este municipio en el que todavía conservan una de los oficios ancestrales vinculados con la castaña, que es la pisa. La pisa, y ya les explicaremos en qué consiste, lo verán en el reportaje si no lo conocen. Además aprovecharemos para hablar con su alcalde, Aquilino Domínguez. Y con estos mimbres y alguno más, si nos da tiempo, les hemos preparado este programa de hoy. Bienvenidos a Cousas de Comer. Pois como saben, o sábado foi a Pisa da Castaña, a Festa da Pisa da Castaña en Purdeus, en Parada de Sil, e estamos con Aquilino Domínguez, que é o seu alcalde. Aquilino, aquí a castaña ten moita importancia, verdade? Pois sí, a castaña aquí en Parada de Sil, evidentemente que ten moita importancia, tuvo moita importancia, tena, vamos a loitar para que siga tendo. Claro. Exactamente, porque, bueno, hoxe hai outro tipo de problemáticas que temos que atallalas, non? Que non podemos decir que se acabou, non, para nada, non hai... Nunca se acaba, non? Nunca se acaba, o sea, cada época, cada nos toca vivir, pois ten as súas problemáticas e temos que adaptar a elas e temos que botar para diante e deixar o testigo pois que veñan dispois. Sí, a verdade é que dentro do que a castaña é un bo negocio, que aporta a natureza, quero dicir que é unha boa... Eso non teño nin a máis mínima dúda, non? A min o que me dá pena é, pois, cando veñen enfermedades e non as damos atallado ou tardamos en atallalas, porque, bueno, isto é como é, temos aí o cambio climático que está afectando, pois, moito, é moi fastidiado, doi moito ver castiñeiros de centos de anos secos, iso son palabras maiores, non? A min fastidiame moito, pero ao final... bueno, non nos podemos resignar, temos que buscar a novos problemas, novas solucións, non? Aquí as cousas son como son, sempre ca colaboración de outras administracións, porque evidentemente eso se nos va de las manos, claro, porque non damos abasto a todo, non? Pero aquí neste concello lembrome de sempre que sempre estuvestedes moi pendentes do tema da castaña. Tedes aquel almacén no que facedes a selección, aportades, digamos, que aos veciños, non? Un valor engadido para que sigan mantendo os castiñeiros, os outros. Exactamente, non? Eso é unha cousa importante, que é a comercialización, non? Entonces, dende a Asociación de Produtores de Castañas, de aquí de Parada de Sil, e coa colaboración do Concello, pois facilitas unha nave e temos tamén unhas clasificadoras, non? Para fazer unha clasificación inicial moi básicas, pero son as que hai, non? Bueno, sácanse 3 calibres,
Entonces eso no mercado é moito máis fácil pois, de vender, non? E incrementa sempre o precio, claro. que é unha cousa importante. Non? Mellor beneficio para o produtor. E con eso pois, beneficiámonos todos, non? Pois o Concello ve que se cuidan os outros, ve que se cuida o patrimonio todo o que supón o que é o castaño, e aparte pois, tamén se saca un bon xornal do tema da castaña, non? Que ese é o que motiva un pouco o tema, non? Pero é unha cousa moi transversal, cuidar os outros, non? Porque ademais outro dos atractivos que ten, bueno, Parada de Sil, a castaña, o viño tamén é outro Marinaje perfecto. Sí. E logo está o tema do turismo de natureza, porque aquí se pode facer sendeirismo, hai un montón de cousas que se poden facer. Debido onde estamos enclavados aquí en corazón da Ribeira Sacra, non? Que seremos Faro de Ben Patrimonio da Humanidade, pois iso dice moito, non? Entonces, pois bueno, o turismo que ven aquí pois sabe o que ven, non? Ven a descansar, a estar en contacto ca natureza e, sobre todo, dentro do Concello estamos moi pendentes de que a xente pois, faga uso e disfrute e non destroce. Claro. Non? Iso é moi importante, non? Sacaremos un manual de boas prácticas pois para que todo o mundo se sinta cómodo en Parada de Sil, non os que veñen e os que están. Claro. Ten que ser unha convivencia perfecta, porque senón temos un problema, non? O sea, é un alcalde de vecinos, pero tamén me debo pois, os turistas que son os que están hoxe é un bon foco de, digamos, de por onde entra as máis divisas aquí en Parada de Sil, non? Eso temos que cuidar, pero temos que cuidar de unha maneira sostible e ser moi cuidadosos e moi celosos das prácticas que se fan no Concello, non? Aquí non todo vale, Claro. non todo vale. Ahora sí queremos que a xente se sinta cómoda, que nos veñan a visitar. Xa se está notando que xa se está desestacionalizando moito o turismo, xa nos visitan ao longo de todo o ano, temos os meses moi potentes que é dende o que nos consideramos a campaña turística, que é dende de maio hasta a ponte de decembro, sempre cando, o sea, o que decir, o mes de xuño son máis potentes, pero ahora, por exemplo, o mes de decembro, xaneiro, febreiro, pois xa se ve xente, non é aquelo que fai uns anos, non vías a ninguén, pois se vese xente, ven turistas, ven, o sea, está... Sí, porque aquí no inverno tamén se está... Este é un concello para ver das 4 estacións. A ver, sí, aquí está se ven sempre, che vou contar eu se son daqui, adoro Que, por certo, tamén tedes unha preocupación pola poboación, para que haxa fijar a población, non? A ver, se non hai poboación, ao final non vamos para ningún lado, non? E hai rapaces novos, hai... Sí, estamos atravesando unha boa racha, debido tamén, en parte, ao traballo que estamos facendo todos, o esforzo que está facendo o Concello, a hora de rehabilitar vivendas para fixar poboación, para novos pobadores, emprendedores, traballadores, xente que se fixe aquí. Fixemos un fondo de vila que inauguramos vai facer 2 anos, e temos 5 familias asentadas que se non esas vivendas seguramente pois a mellor igual non se quedaban aquí. Temos 5 familias aquí asentadas e outras 2 máis aquí en Caxide ao lado, que é o meu pueblo, que tamén son outras 2 familias asentadas. Entón eso vai quedando pois, que os pueblos se volvan outra vez a ter vida, ter xente e ter nenos, non? Agora estamos nunha moi boa racha, que vamos a ter en pouco tempo 5 nacementos, que a verdad que nun concello onde somos 520 por aí, con 5 nacementos, pois a verdad que eso é unha alegría. Veste arriba, non? Sí. Digamos así, pronto teremos colexio, vamos, sin ninguna dúda. Eso está moi ben. Pois vamos a ver agora a reportaxe que fixemos da festa do pasado sábado. Moi ben. Só nos queda invitar a xente que, aínda que os que non viñeron á festa da pizza, poden vir aquí. Exactamente. De feito, este ano foi un éxito tremendo a festa da pizza, porque, bueno, a ver, isto é unha cousa pequena, porque aquí preténdese potenciar moitas cousas. Preténdese primeiro respaldar e protexer e pôr en valor, se cabe máis, pois o que é a tradición do que é a pizza da castaña, o que foi, e o que supuxo é que non se perda no futuro. Iso é importantísimo. Porque era unha parte importante para que a castaña tivera logo claro, é que a castaña, depois de pasar o proceso de secao, se gardábase en arcas, eso quería dicir que era o máximo, dábaselle o tope de
porque non se podía nin permitir o luxo, nin que comesen os ratos, nin que houbera humedad, nin nada, eso era, vamos, e che daba de comer en grandes familias, que antes había familias moi grandes, era, digamos, o sustento de todo ano, de moitas familias, eso era importantísimo. E logo despois, bueno, pois tamén formaba parte, pois, dábase de comer os seus cachos, cando se pisa, pois, mentre que rompen, pois, eso comían, pois, os marraus, que os había en todas as casas, pitas, os picós, os cachiños máis pequenos, o sea, das castañas alimentábase todo. Toda a familia e os animais. Entonces, aquí loitamos, que este ano foi a 12 edición, e bueno, será a 13, loitamos para que eso non se perda. Cada día pois estamos involucrando máis os novos para que empecen con estas tradicións e que sexan pois o testigo. Eu é triste dicilo, pero aquí en Ourense somos os únicos que facemos esta recreación. Creo que no Courel se fai outra tamén. Tamén, sí. E nada máis. E nada máis. Antes había, pois, mellor, non sei, 40 sequeiros aquí en toda a Ribeira, non? Sí, moitos, porque ademais, incluso na toponimia, había lugares que se chamaban así, sequeiros e tal, porque había sequeiros. Exactamente. E aquí moitos había, era un traballo daquelas moi duro, pero bueno, aquí en Galicia sempre facíamos dos traballos máis duros, sempre facíamos festas. Sí, eso sempre foi así. A matanza, todo. A vendima, todo. A castaña, a vendima, todo, sacar esterco, tal, sempre era unha festa, porque ao final sempre te xuntabas nunha mesa e comías pois o que había, non? E iso, pois a xente tiña humor, iso é moi importante, iso son cosas moi bonitas que estamos nun cambio, non é que se vayan a perder, pero temos que loitar para que esas cosas que foron moi bonitas non se perdan. Non se perdan, e vos, dende logo, sí que loitades para que non se perdan. Non nos queda outra, para eso estamos aquí. Pero moitísimas gracias, Aquilino. Gracias a vos por todo. Purdeus é unha pequena aldea da parroquia de Chandresa, no concello de Parado do Sil. Pero cando chega a festa da Pisa, engrandécese. Polos centos de visitantes que acuden a presenciar a Pisa da Castaña e polo valor simbólico que ten esta festa para toda a provincia de Ourense. Hoxe é un ritual testimonial, pero no pasado a Pisa da Castaña completaba o ciclo que permitía consumir este froito durante meses. A pisa chega despois do secado nos sequeiros e consiste en retirar a casca tanto a exterior como a interior das castañas a base de golpear contra o pisón, que é unha peza de madeira contra que se bate o saco no que se meten as mesmas. Unha vez rematada esta acción, outro veciño, con moita pericia, pasa polo cribo as castañas para separar as cascas do froito e así poder conservar limpas as castañas secas que co paso do tempo poderán consumirse nun caldo, con leite e noutras moitas elaboracións. A castaña foi a gran fornecedora de hidratos de carbono na nosa terra até que chegou a pataca. A festa, como dicíamos, estivo moi concorrida e animada, con música e un mercado de produtos tradicionais nos que había pois dende elaborados con fariña de castaña até viños da Ribeira Sacra. A celebración gastronómica chegou logo, cun xantar popular baixo carpa no que participaron unhas 250 persoas, sentadas ao redor dun cocido ben armado, con cachucha, lacón, androlla, orella, carne de tenreira e o acompañamento vegetal que é propio dun cocido. Foi a 12ª edición e de novo resultou un éxito que tamén serve para reivindicar o valor dos outos non só como elementos da paisaxe da Ribeira Sacra, tamén como fonte de riqueza da montaña ourensá. Estamos no Ribeiro, en Castrelo de Miño, aquí temos o mar de Castrelo de Miño, o embalse, e estamos na adega de Eduardo Peña con Javier Cariz, que é o responsable da adega, non? Ti levas todo aquí, ocupaste da viña, da adega...
Sí, bos días e benvidos aquí á adega Eduardo Peña. Sí, bueno, somos unha adega pequena, entón temos que ter multitarea, non? Claro. Entón, bueno, estamos un pouco para levar tema de viñedo, logo bodega, tamén tema comercial, visitas e este tipo Está moi ben. de cousas. Javier, hai pouco mirábamoste nas fotos na entrega dos premios da Cata de Viños de Galicia, o Acio de Ouro, o mellor viño branco galego, foi para Eduardo Peña. Aí estabas ti en Santiago recollendo o premio. Bueno, que representa para vos este premio? Pois este premio representa sobre todo un golpe de motivación. Desde que se fundou a bodega a idea sempre foi a excelencia. Entón, por un lado, pois é como un recoñecemento a que as cousas que estamos facendo pois están indo por o lado que nos queremos. E por outra parte, tal e como se pode ver, o día que temos hoxe, Sí. pois no viñedo hai moitos días como este, moitos días de xeada, moitos días no verán con moito calor. Sí. Entón, o que traballa no campo sabe que o traballo do campo é duro, e cando ao final do ano temos un recoñecemento así, pois tamén nos motiva a seguir nesa liña, e a que cando haxa un día así e estemos traballando, pois por lo menos pensar que o resultado é inmellorable. A verdade é que sí, porque o clima cada vez é máis adverso, non, para o viño, e resulta máis complicado elaborar un bo viño. O feito de que sea un premio dado en Galicia, é dicir, porque hai moitos premios internacionais onde os galegos compiten con outros e sorprenden, pero aquí xogar en casa non é unha ventaxa, porque compites con xente que fai tamén bo viño e coas mesmas variedades, non, ou parecidas. Sí, afortunadamente cada vez creo que é máis complicado porque todo o mundo está moi profesionalizado aquí, os viños hai moitísimos viños en Galicia de moita calidade, pero iso tamén fai que o nome de Galicia poda estar representado pois por unhos viños de moita calidade que para min son os mellores, son dos mellores viños a nivel internacional sin ninguna dúbida. Sí, sin É verdade. Javier, Eduardo Peña, fálanos un pouco do viño. Como é o viño? Pois o viño é un viño de 5 variedades de uva. O ribeiro, pois, para non ser plurivarietal, sí. Eso pois permítenos poder traballar con 5 variedades de uva e facer un viño pois máis complexo que si estuveramos solamente pois facendo con unha ou con dúas. Entón elaborámoslo con treixadura, albariño, godello, loureira e helado. A elaboración é mediante a maceración en frío con neve carbónica. O que facemos é enfriar as uvas no momento que se vendiman, pois o viñedo está ao redor da bodega, entón pois en media hora a uva está procesada. Eso é moi importante para nós. Nese momento enfriámola, tratamos de romper a piel e de que o mosto este macerando con esas pieles para extraer todo ese potencial aromático que teñen na piel as variedades. Sí, que é onde está a enjundia, non? Onde está a gracia, sí. Despois de eso extraese o mosto, e unha vez temos eso que chamamos mosto limpo, fermentase en acero inoxidable con temperatura controlada. Despois, pois nada, as súas trasiegas correspondentes, un traballo sobre lías para que o viño teña ese volumen e ese plus añadido, sobre todo en boca. E finalmente embotéllase con un tempo de repouso en botella e nada, para que a xente o disfrute. Eduardo Peña é o buque insignia da adega, pero tedes outros 3 viños máis, non? Sí, temos outros 3 viños máis. María Andrea é outro branco que a elaboración é a mesma, a diferencia é a mezcla de variedades que solamente leva treixadura, albariño e loureira. Un pouco buscando un perfil un pouco diferente, non? Pois o Eduardo Peña, como ben dices, é o noso buque insignia, é o noso viño de representación, é un viño pois máis complexo, máis serio, máis estructura, e o María Andrea pois vai un pouco máis encamiñado a ser un viño, pois, como se suele dicir, máis fácil, non? Un viño moi fresquiño en nariz, moi fresco en boca, unha acidez un pelín máis marcada, e despois temos outro branco de barrica, que o nome lle dá o lugar no que estamos, que é Eduardo Peña la Vista. Todo o mundo que nos visita aquí, cando chega ao balcón, dice que bonita é a vista, entón decidimos poñerlle ese nome ao
o viño. É un 50% treixadura e un 50% albariño, con crianza en barrica de roble francés, e bueno, aí buscamos xa un viño pois, de outro perfil, non? Un viño pois, embellecido que aguante máis durante o paso dos anos, bueno, un viño de outro perfil. E logo facemos un tinto Sarapeña, que está elaborado con Brancellao, Sousón e Caíño tinto. Variedades clásicas do Sí, Ribeiro. variedades propias de aquí. Queremos que o viño tinto noso sea o máximo representativo do que é a zona do Ribeiro, e consideramos que esas tres variedades pois que o son. Non se pode facer un viño con todas, entonces das que hai, pois decidimos elaboralo con esas. Tendes unha adega de colleiteiro, soamente elaborades viño coas uvas das vosas fincas. En total, cantas parcelas, bueno, cantas hectáreas deste? Temos 10 hectáreas de produción en 3 parcelas, que están moi preto unhas das outras, todas aquí na localidade de Barral, en Castro de Miño, e iso pois fai que o viño sea o máximo representativo da zona, non? Claro. Só elaboramos os viños, como ben dices, coas nosas uvas, e ao final é o que fai posible os viños que facemos é que os elaboramos aquí. Este viñedo ten un potencial extraordinario e o que permite que o produto final pois sea como é. Pois moitísimas gracias. Nada, gracias por a visita, estades convidados a volver cando que irades. Veremos. Outro día, que non chova, volveremos. Sí. Volveremos por aquí. Moitas gracias, Javier. Un total de 49 viños obtiveron o seu dacio na Cata Oficial de Viños de Galicia de 2025 e Eduardo Peña, como dicíamos, logrou o Acio de Ouro ao mellor branco de Galicia. O Mencía Prómine da adega Petrón, de Sober, o Acio de Ouro ao mellor tinto. A mesma adega obtivo outros premios, o Acio de Ouro para Prómine Singular na categoría de tinto de colleitas anteriores, Acio de Prata para Prómine Barrica en tintos criados en madeira, e Acio de Prata para Prómine Singular na categoría de tintos da Ribeira Sacra. A denominación de orixe Ribeiro acadou outros 7 acios, ademais do de Eduardo Peña. Alter, de dominio de Rozamonde, o ouro, en viños do Ribeiro. Pazo Tizón, a prata. E Casal de Armán, o bronce. Casal de Armán, ademais, acadou a prata para Finca Mi Señora na categoría de brancos de colleitas anteriores. Ramón do Casar Nobre, bronce, en viños elaborados en barrica. E o Cotarelo, bronce en tintos de pequenas adegas. Por último, Mais de Cunqueiro, de Bodegas Cunqueiro, gañou o Acio de Ouro en variedades enlleiras. En Monterrey, Vía Arxentea, da adega do mesmo nome, acadou o Acio de Ouro, polo viño branco, e Fanrela, de Manuel Vázquez Losada, o ouro para o tinto. As pratas foron para Crego en Monaguillo en branco e Ladairo en tinto, e os bronces para Ladairo en branco e Rectoral do Monaguillo en tinto. Valdeorras recibiu o Acio de Ouro ao mellor branco por Ruchel. A prata foi para a Coroa e o bronce para Joaquín Rebolledo. Na categoría de tintos, o ouro foi para a bebedeira de Berna, a prata para Joaquín Rebolledo e o bronce para Costeira. En Rías Baixas, o ouro foi para Gran Bazán etiqueta ámbar, a prata para Veiga da Princesa e o bronce para Arabo. Ribeira Sacra, ademais dos premios xa referidos da adega Petrón, obtivo o ouro a mellor branco para Resina Viarum, a prata para Pasal de Sile, de Retoral de Amandi, e a Alma Larga, de Alma das Donas, o bronce. E en tintos, o ouro foi para Casa Moreiras e o bronce para Matilda Nieves, de Rectoral de Amandi. No apartado dedicado a ISPs, o ouro foi para os areeiros de Ribeiras do Morrazo, a prata para Terras Mancas, de Valdomiño, e Raigames, tamén de Ribeiras do Morrazo, levou o bronce. El tiempo pasa volando, ya vamos a la segunda quincena de noviembre y ya pronto se acerca diciembre y con eso ya las navidades. En fin, a mí me pasa el tiempo muy rápido, será por la edad. Pero nosotros no esperaremos a que llegue ni diciembre ni finales de noviembre. Nos volveremos a ver
la semana que viene. Y lo haremos con máis cousas de comer. E alguna que outra de beber. Gracias por acompañarnos. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper.